A quinta edición da Andaina Solidaria Gealsa converteuse nun verdadeiro éxito na vila de Boiro. Case 1000 persoas sumáronse a esta xornada de solidariedade, onde a loita contra a leucemia foi a gran protagonista. O pobo de Boiro acolleu onte a súa tradicional Andaina Solidaria Gealsa, que reuniu a case 1000 persoas dispostas a percorrer 10 km por unha boa causa, loitar contra a leucemia. O evento, que neste 2025 se celebrou baixo a Sinal Azul, contou cun día de sol que fixo brillar aínda máis o espírito solidario dos participantes. Creo que o quinto ou sexto ano que se organiza este evento, nós participamos desde o momento cero. Aquí Gealsa, Margarita Hermo, todo o Concello de Boiro sempre nos axudaron moitísimo xunto cos patrocinadores a poñer este evento en marcha e continuar ao largo do tempo e sobre todo concienciar e demostrar que a xente dalle moito valor á investigación contra o cancro, neste caso o cancro da médula ósea, o cancro hematolóxico, pero que están moi concienciados e que o ven como unha necesidade pois moi significativa para a nosa sociedade. A andaina deu o pistoletazo de saída na praza do Concello e dende aí o pelotón azul percorreu a zona norte do Concello, pasando por zonas como o Paseo de Coroño e a Torre de Goiáns, antes de subir á parte máis alta de Boiro. Un trazo que non só serviu para apoiar a Fundación Stop Leucemia, senón tamén para descubrir rincóns descoñecidos do propio municipio. Tras 2 horas de camiñata, os asistentes comezaron a chegar á meta, onde lles agardaba un enorme festín de agasallo, auga, froita e incluso rosca e chocolate con churros. A organización agradeceu o apoio das empresas colaboradoras e a implicación dos voluntarios, sen os cales non houbera sido posible realizar este evento. O doutor Adrián Mosquera, investigador e hematólogo, tamén se sumou ao agradecemento, destacando como a sociedade continúa apoiando a investigación para mellorar os tratamentos contra as enfermidades. Dende logo, involucráronse moito neste proxecto desde o momento cero, cando éramos un equipo moi pequeniño aí no Hospital de Santiago. Agora que somos un equipo moi máis grande, siguen axudándonos, siguen concienciando, siguen sendo pois un motor social realmente, que é o que é isto, no? de visibilizar a importancia que a sociedade lle dá a este tema a este tipo de enfermidades e os avances contra estas enfermidades. Unha nova edición da Andaina Solidaria Gealsa que volveu a demostrar que a solidariedade camiña en paso firme.